Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, queronme matar. Todo mal. Como vai ser o 2024, eu quería chamar, se pode, e aproveitando que temos o teléfono, para saber que nos vai traer, que desventura nos vai traer este 2024. Creo que a única persona que nos pode axudar nisto é Flor Amparo. A vidente e tarotista Flor Amparo, que nos diga un poquito como vai ser este. Está moi liada. Está mollada? Moi liada. Ah, está mollada Flor Amparo. Que Flor Amparo ten unha voz moi rasgada e cánsase. Vou beber un pouco de agua e chamo, así tal. Que non contaba con isto. Tantos huevos de decir eso a fulano da Telegeca. Ti crees que me vas a falar a min que teño chuspido sangre a gravar un vídeo? Amaba. Fai tanto tempo que non ven Flor Amparo que non me acordo se o Violeta era o Chal. Creo que era Chal. Non vou. Voulle deixar a Flor Amparo que se lle vexa o todo mal. E espera na cabeza, non? Teño aquí o material todo, por si acaso, nunca se sabe. Que bien, atención, Que? Se marcha Carla Núñez e viene Flor Amparo. Era que era un programa que había de Bertín Osborne. Bien, tiñas que ver máis a cara, non, Flor Amparo? Eso como, tú sabrás que era Flor Amparo. Augustus. Eso Augustus. Dios, parece Esmeralda, del jorobado de Notre Dame. Sí. E ti pareces o jorobado. Ti pareces un normal. Bueno, temos hoxe a Flor Amparo, por fin, que volveu, despois de unha larga ausencia. Estábamos deixando que viñera, vai nos a botar as cartas para el 2024. Que tal, Flor Amparo? Moi ben, estuve ocupada botándolle as cartas a unha persona moi famosa que non podo decir, que quería saber como iba a depararle el futuro. Non me vas preguntar quen é? Que é? Ah, el rei emérito. Porque agora está moi parado. E aburrese. E entonces dime, que vou facer mañán? Coño, vou contratar un wedding planner, cojones. Ou teño que estar dicindo que te depara el futuro. Bueno, pois para facer plans contrata a unha amiga. Ah, sí? A unha tarotista. A unha tarotista. A min. E págache? Bueno. Paja. Paja, pero non podo dicirlo. Que tal, Flor Amparo? Bueno, xa sabes como é a vida dunha tarotista. Nunca sabes como estás, por onde che veñen as cousas. Nunca se sabe, a tarotista é así. Se isto unha tarotista tiña que saber por onde lle viñan as cousas, non? Bueno, debería, pero non. Non é así. Bueno, sabe por que chamei, non? No. Chameina para que me bote as cartas. Espera que yo bote unha pouca máis. Quantas queras que te bote, princesa? Me cago en Dios, para. Non quero que te botar as cartas. Que queres, sabe? Que? A ver, patrocina del Lian. A ver, quantas queres que te eche? Flor Amparo non sei, pero é unha persona que é completamente subnormal. Podía falta tirarme cartas. A ver, se me pides que bote, eu boto. E se te pido que botes un rajo de patacas? Boto chos cans, por exemplo. Ai, que gracioso son, Dios mío. A ver se me dá un programa. Bueno, chamei ao meu programa porque... Como a teu programa? E logo, esa rapaza tan mona, tan guapa que parece a Beyoncé Labrega. Donde vai? Cando ves ti a la marcha, nunca estades xuntas, non sei como é. Non pode ver dos pollitos en el gallinero. Quería que nos botaras aquí unha predición para o ano que ven. Como para o ano que ven? O ano que ven vai ser o 2024. ¿Cómo te quedas? ¡Bum! Te explota la cabeza. Esa es mi predicción. El año que viene, jallejos, jallejas, el año que viene va a ser 2024. Gracias. Un placer, ¿eh? ¿Qué me paga? ¿En A o en B? En euros, en principio. Podes dicir que nos vai deparar o 2024, por favor? Sí, guau. Puedo decir, sin temblor a equivocarme, que o ano 2024 vai ser par. Año par. Amparo, por favor. Deixas de vacilar e botas as cartas nunha vez ou hai que enfadar? Ya sabes máis fino que a piel dos chorizos, macho, de verdad, Cosas susas, macho, a ver, que che botas cartas, que queres, a ver, 2024, me dijiste. Para 2024,
a estimación del 2024. 2024, sí. Amigo, podes pedir outra. No, quero saber... Interese xa mellor... 2024, porque vai vir agora e teño ansia del. Seguro, 2024. 2024, sí. Vale. Porque a de 2023 pareceme fácil de acertar. Sí, bueno, a mí no, pero bueno. Ahí va, ¿ya? ¡Dios! El jabalí de copas. É un cabalo, creo, Bueno, un caballo, un jabalí, que merda, é figurativo. Tampouco isto é un Sprite con Puerto de Indias e chamalle copa, collón. Ai, que merda. A ver, outro, vale. Hostia, el 6 de oros. El 6. Esta non vale. Vou quitar outra. Atienta, sí. El 4 de pepinillos. Isto significa que el 2024 va a ser un año para unos buenos, para otros va a ser malo. ¿Por qué gana cartos? Está bien. ¿Por qué no? Va a estar mal. ¿Por qué vive con soja? Está jodido. Así va a ser el año 2024. No 2024, señores, señoritas. ¿Dónde está mi cámara? Allí. Aquí. No, Todos vuestros anhelos van a ser cumplidos. Va a ser un año de mucha salud, de mucha prosperidad. Ou non. O que é seguro é que no 2024 vades a topar o amor. Ou non. Onde está a miña cámara? Creo que deixaste no coche. Ah, Non foi moi concreta a señora Flora Paro. é que a min é unha cousa que non se me dá ben, que é a bechamel. Concreta, non croqueta. Ah, concreta! Vale. Quero que me dea unha predición a que eu me poida agarrar. Coño, pues xa que te podes agarrar a unha corda ben fuerte. Que vas un broma, xame. A ver, eu sei o que me queres dicir, O ano 2024, e isto quero que lo sepan todos os telespectadores, va a ser un año como el 2023, de muchísima paz. Pero o 2023 non houve nada de paz. Houve dúas guerras. Hostia, e eso sabe a xente. Pero hai no que dicir ao telexornal, ao Galicia Noticias, ao Galicia por diante. Pero vamos a ver, non quero lanzar las mamparas al vuelo. Pero eu diría que isto, que as guerras son jodidas, Sin arriesgar. Sin arriesgar. Cando dorme unha siesta, cando bombas aí seguido todo o día, xa a mí me costa o día das festas patronales, me cago en Dios. Imagínate, bombas todo o día. Con disparos. Eso non habría que mirar un pouco por eso. Habría que mirar por quitarle un pouco o ruido ás bombas. Isto non estaba mal. Non sei. Que te maten, pero calao. É usted adivina e non sabía que había guerras, pero que adivina é? A ver, eu son a divina de proximidade. Eu adivino o que queiras, mira, lo que quieras, que quieres que te adivine? Eu te lo adivino. Pero hasta Valdeorras. Eu así que empezo a escoitar que xa non se fala o gallego, xa non me pilla a antena. É como a radio gallega. Tes o mismo... Teño a mesma sintonización. O mismo alcance que a radio gallega, moi ben. Ahora, se non lle importa, para 2024, como non nos dou ninguna predición, nin nada, polo menos que lle dea un mensaje aos nosos seguidores, que pode mandar un mensaje a Flora Amparo, la tarotista... Chavales, lume me cago en Dios. Estou me cagando moito en Dios, mierda, Vai me dar saquetilla e ahora fala Carla, non Flora Amparo. Chavales, lume me cago en Dios. No ano 2024, perreo hasta el suelo y morrear todos con todos, zumbarnos de arriba para abajo en todas las posiciones que vos apetezcan y que vos permitan sobre todo. Los cubatas que cubran el hielo. Y por mí, con eso ya podedes ir tirando. Gracias y hasta mañana. Moi ben, Flora Amparo. Y creo que vai chover. Boa, a única predición que te acertaches. Non sei que día, pero vai chover. Buena concreción. Ah, e outra cousa. Que se Hacienda somos todos, que paguen eles. Amén. Eso é o que quería dicir. Perfecto. E non porque teña algún contra de Hacienda. Que me joderon 3.000 euros porque cobro todo en B e me pillaron, sí. E porque tiña a meu cuñado metido como que estaba a traballar comigo e estaba cobrando paro e a jubilación á vez, tamén. Non teño nada en contra de Hacienda, pero claro que quede dito. Gracias, señorita. Eso estaría. Non sei, pois tío que me chamaste, dime ti se estaría. Por mí estaría. Vale, Muchas gracias. gracias por mí. Gracias, Ana Rosa.
Y quiero decirte mi frase de Flor Amparo. Que los vientos del universo te sean favorables. Bendiciones y gasolina. Y por mí xa estaría, Ana Rosa. Gracias, chao. Hasta siempre. Vai, No, hasta siempre no, non me pa ano. vai, tangamos algo escasos de presupuesto, a mellor tens que quedar na casa. Xa contaba con isto. Bueno, Era a única predicción que fixen. Contar con este chaio. pois as prediccións a veces fallan. Pero quere ser usted Flor Amparo, a lo mejor. No, so que non queremos hacer nada. Que... No. Si usted sabe de predicciones, eche usted las cartas a los telespectadores. Si tan inteligente es. Por favor, Flor Amparo, non se poña violenta. No, es Non se poña que violenta. estoy prediciendo que vai caer unha hostia. Bueno, Y esa predicción está me sendo bastante clara. a edición do programa non conta con usted, non pode votar. Que é a dirección do programa? Carla Núñez. No é Carla Núñez. Que teño tliquinesia con ela. Tliquinesia. Non va a facer nada a señora Flor Amparo. Para o ano mío non volve. Terán que ser os seguidores os que decidan se vamos ou non. Non me metes nese follón. Pode facer isto un conjuro, a ver, é mega, faga un conjuro. Tes aí un pouco de ajuarrás. Tope. Tes vermú. Dale. Eso todo é para beber, en principio. Para un conjuro nada máis que necesito mis poderes telequinéticos. Que, dicen así las palabras, ponga usted así las manos. Mi conjuro para tener un buen año 2024 consiste en decirle, Telejaita, vaya, usted a tomar polo. Gracias. Namaste. Marchou Flor Amparo. De Jairo. Que rompe cullón. E pa que echamos? Que te chamar ti? Bueno, e agora que marchou Flor Amparo e estamos máis tranquilos, vamos a comentar algunhas das historias que nos mandastedes de cenas de empresa, que nos mandastedes polo noso Instagram. Entón, faço os honores. Sí, porque hoxe teño as gafas e xe Veña, fago todo. hoxe podes ler. Hoxe son a secretaria. Mándanos Non dixo nome. Manuel Fernández. No, era guardamos o anonimato, sempre. Ai, sí, e onde o temos Dios. guardado? Nunca ixo sin chave pola pinta. Era broma. Unha compañeira, o sea, empeza mal porque... Queres que leo? No, Porque estou vendo que... hai que faltar o respeto. Cantos veces che pagaron por poñerlle voz algo? Voz no, pero... Este cuerpo. Mira que empeza que parece que se torce e dá un volantazo. Unha compañeira abusou da barra libre e terminou vomitándolle enriba a jefa na cola do baño. Claro que... A ver... Normal. As colas do cuarto de baño, por que son tan infinitas? E sobre todo cando ten gana de vomitar. Faise ainda máis eterna. É que hai que ter Ai. para as cenas de empresa, Hai para os días de Navidad, para todos os días importantes, ter unha cousa clara. Hai dous váteres, un para vomitar, outro para o resto. Entón, nunca pode haber colas no de vomitar, ese ten que estar sempre frío. E outro para follar, que ten que estar limpio. Xa poñéndonos exquisitos, Eu esa posibilidade a contemplo. Eu falo do meu, que é vomitar. É que se vas a Chicolino, por exemplo, ten que haber un bacado para follar. En Chicolino teñen 10 ou 12 baños. Chicolino nunca ten ese problema. É verdade. Se forades a cena de empresa en Chicolino, vomitabas onde quixeras. Nos fixemos a cena de Cuidado! empresa en Chicolino. Era máis cena que empresa, pero... Cena de empresa do todo mal. Claro, cena do todo. Levamos 2 cenas de empresa do todo mal. 2 cenas de empresa do todo mal fixemos. Estamos en negativo outra vez. Gastamos por menos 40 euros cada un. Yes! E cual eres outros tanto. Bueno, o caso que ao mellor o que pasou, que estamos dicindo, porque a cola do baño era larga, e ao mellor foi a propósito. Ao mellor dixo, vou vomitar fora. Un momento, onde está a jefa? A ver, poucas... Podes apuntar ao vómito. Que nós sempre dicimos ao jefe, mandalo a tomar polo cu, non sei que tal. Pero habría algo máis bonito que vomitar de encima. Eu creo que non. Eu creo que non, O aparte é o máis asqueroso que hai. Claro, tío. Sí. Bueno. Hasta cajar é difícil e... Non, complícase moito o tema e dá para vomitar e hasta tes excusa.
Sí. Porque, hostia, que fajo, tronco, non gomitei. Sí, é como, esta rapaza, eu quero conocer a esta chavala. Eu E saber se sigue traballando e indo ali todos os días. non, porque a mí me cae que mal e gomitache por riba. É un superpoder que ten algo. Pero, pues, Porque, home, está ben, si, supoño que lle caería mal, non? Mal así lle cae mal. Non, claro, fui a joder. Sí, sendo a jefa. De feito, eu creo que Algún respirrafe, ainda que seja sin querer. o que mola é que lle gomitas, farlle un putadón, ainda por riba ela, se a boa jefa vai dicir, ai, pobriña, estar ben, ai, levade ao baño, ai, E agarrache do pelo para vomitar. E ti... Me gusta esa estrategia. Me gusta. Ti non podes aplicar. A mí non me gusta beber nas cenas de empresa. No resto en todas, nas cenas de empresa non. Gústame disfrutar do mal que vai o resto. E ter todo aquí para o día siguiente. En plan, acordaste de que dixeste e me contaste, e a xente cotillea moito. E podes moi roja. E suda. Dixeme, Eu teño un compañero de traballo que suda muchísimo. E cando está borracho ainda máis. eu decía ao día siguiente. Ah, Que lle dixes, acordaste cando dixeches tal? E eu digo, hostia. E tenta salir. Vomitario, jefe. Qué animada, qué buena, qué buena. Moi buena. Moi buena, moi buena, moi Esta buena. chavala, cuidado, merece todos os nosos rezos. Non está tan guan porque o ano pasado un rompeu un brazo, chamou a ambulancia, se riu de feto. Sí. Demasiado. Outra historia de ceas de empresa que tes por aí te la jaita. Hostia, é que aquí hai unha persona que escribe en madrileño. Porque en vez de fixenlle, puxo fixenlle. Sabes que estamos no dialecto. Pois ojo esta. Un fulano, na cena de empresa, di, fixenlle un fillo á miña jefa. E eu espero que, futbolísticamente, nós falamos de facerlle un fillo a alguén cando regateas moito, baste del, fixenlle un fillo. Espero que sea eso. Diste que... A ver, vamos a ver. Non, Non é- empreñona. A ver, é que joder, estou cansado de decir, non nos mandedes metáforas. Nos ao literal, macho. Preñou a No, jefe. un movimento fantástico. É a forma de ascender máis rápida que é. Sí, e sendo un puto inútil. Bueno, os collóns, houve que preñala. Non fai falta ser un Non. lumbreras para preñar, Como vai iso? Ti sabes? Explícame, por favor. Hai que ter un pouco de especulación para conseguir intentalo, pero... Bueno, Bueno, que pensamos desto? Pois que... Que está ben, eu creo Que eu espero que se faja cargo del. Home, por supuesto. A mí, porque te vai... Home, Non jodas. E está que ben, teñas un home. buen puesto de E traballo. sabes o que creo? Que esta é a típica de fixenlle un fillo na cena de empresa a jefa e eran mozos de fai tempo e tal e quere mandar a valentía, sabes? Non foi que discutíamos sempre e tal, sei que metímonos no baño un polvazo e tal, eran mozos de fai 20 anos e xusto cadrou que tal. Bueno, que nos cuente máis detalles. Pero hai que traer fillos a este mundo. Oh, non, porque Hai que traer fillos. depois de vacacións estorbanme, os fillos dos outros. Pero vas a onde non haxe. E é máis caro, Ai. un Only Adults. Only adults. Pero son máis Eu caro. fui a un Only adults e non era un puticlo me cago en Dios. Era un hotel normal. Tienes que andar chamando tías putas, caloca. A ver. Ver a un compañeiro entrar e a jefa na barra libre, que? Moi vista. Por moi vista, non deixa de ser increíble. E non deixe ser triste. Por que? Que ya dades a entrar aos jefes, que... Vamos a ver, non sodes capaces de que vos diga moi bien hecho como para dicirvos, veña, vamos a follar. Eso es cierto. É que, vamos a ver, para que vos metedes a intentarle, non sodes capaces de ligar cas compañeras de traballo, como ides ligar as jefas? Un poquito de por favor. É porque é máis difícil ligar a jefa. Como é difícil? Joder, porque che botaría algunha bronca algunha vez, sabe todos os teus puntos flacos, sabe que eres un inútil. E eso non é provocativo. Para ela non. Pero para ti es un reto del lanzador. Estás vendo aí a leona máis fuerte da manada. Yes! Eu creo que... Aquel día que me berrou, ahora vou a facer eu berrar por outra cosa. Eso es lo que está Pero pensando. ti tens algún sueño erótico aí. No, nunca tuve jefa. Bueno, pues nada, que sí, que a ver, quería gustaríame saber si este dos traballan na mesma empresa. Entrou ya aí, depois preñouna. Esta vai che parecer turbia, pero a mí fai moita gracia. O local estaba enfrente dun piso de chicas, ao acabar algúns foron e botaron por saltar das camas. Como tens que estar na cabeza, a saltar nas camas?
Hombre, fora de aquí, anda pasando nas camas. Sí, que non sei que é peor. Porque eles, joder, eu prefiero que fuera que ali a saltar nas camas que a saltar nas chamadas. Sí, por supuesto. Eu prefiero eso. Pero, joder, Pero unha vez que estás ali, que quedaste de putero, e te botaste fora. pero que te boten fora, Un joder. ridículo, en plan, botarme fora. ¿Por qué? Pues saltar nas camas como se fora un chiquipark. É como, tía, é como unha cousa moi heavy, pues unha cousa moi de neno pequeno, non? Verdade que sí. É como, curioso. tronceime 4 botellas de vodka para xogar cos legos. E armaba cousas moi locas e tal. Mais que anécdota, pregúntache aquí un chaval, é necesario saber se o do folleteo a saco nos baños de Chicolino é verdad ou é leyenda? Pois mira, para iso habría que ir a Chicolino e eu, como son corresponsal moi importante deste programa e fajo o que me mandades, e non me acordei de preguntalo. Nin de foselo. Que vergüenza, Dios mío. Entonces, es verdad, es leyenda, nunca lo sabremos. Teremos que montar unha festa do todo mal en Chicolino Sí, e ver o que pasa. é folletear no baño. Eu me puñe na porta do baño. Porque ao mellor son Ah, nós sí. o que facemos. Que pasa? Se cheira goma queimada, ya é eso. Non ten por que ver jugo. Pero queimada, sí. A de liarse que a filla do jefe está moi vista, non? Liades vos que as fillas dos jefes, que as jefes. Por que todo? Non sei, que hai que desas cenas de empresa que nosotros vas algo que río de verdade, Que depois a xente non vai a cena de empresa porque ten medo a que lle boten a boca e a morrear con locura e con pasión. É verdade. E non van por eso. E outras van por eso. Eu digo unha cosa, se tuvera alguén ao que lle quero, nunca sería que fora a cena de empresa, tería pánico. Porque non te vas con, non é control nin nada, é que parece como que pasa como que estás obligado. É que prácticamente estás obligado. É como se alguén di, vou subir ao camión do combo dominicano para sacar unha foto. No. Unha vez que entras desplumante como un pollo, un pesas, E tú lo sabes. Sí, é E verdade. vas a sabiendas. Aquí puxo, o sofá vermello enfrente dos baños da oficina é máxico, deben facer a A cena ali. Pero que empresa vai a cena na oficina? E ten un sofá vermello. Este traballa no piso de chicas do... E pon, sempre pasan cosas ali. E el pareceulle, ai, fun demasiado sutiloso, fun demasiado misterioso. Que cosas pasarán ali na cena de empresa nun sofá vermello? E mandou unha berenjena e unhas jotas. Ou Pareceulle ao millón que... cursos de cocina vegetariana? Con leite, de almendra. De coco. Aparte que tal é como puxo, pon, sempre pasan cosas e a berenjena e o gotito. Pero, joder, eso- E parece que se masturba contra o sofá. Sí, pero... facer a cena de empresa... Na empresa non mola. Porque despois, jomitas en riba do jefe e tamén jomitas en mesa, por exemplo. E non é a doble guai. Non sei, mola ou non mola? Porque Ok. despois, que eu che dicir, mola liarte con alguén na empresa? Eu creo que non. Non. O sea, está claro, polo que nos digan os nosos seguidores, que mola liarte con alguén da empresa. Que lle pon Porque moi- todos se lían, ou coa filla, ou co jefe, ou co Os chicoritas non hai nada que lles poña máis que o puesto de traballo. Sí, claro. Encéndense como locos. Nin ostras, nin ciral, nin nada desto afrodisíaco. Que máis hai afrodisíaco? Chocolate. O chocolate Eu afrodisíaco. creo que sí. Mi cajoño, xa. Non, a min hai mo que quitar. Tipo, este caliente, güey. Hai mo que quitar. Aí les ven unha, eu que sei, ven unha máquina de... De cafés? E sin... Impalmas xa. No, pero mola liarte con alguén no recinto do traballo. É que despois, imagínate, se che sale ben, sí, porque diste, ai, acordaste daquele día que non sei que, se che sale mal, Te acordas? e como non seas ti o que fixestes nada, despois vaste sentado ao sofá, e non é bonito. Pero que é ese? Ter ali despois as reunións do que sei que se fagan nesa empresa. Pero que se senta nun sofá? Coño, se o hai será para sentarse ou para que vai ser. E para que hai un sofá?
Me cago en Dios, vamos a traballar. Esas son as empresas que despois botar 12 horas. Hai que funcionar, traballar, así lle máis incómodo que haxa, para que te teñas ganas de acabar e irte. Dámolle comunidade, dámolle mesas de ping-pong, e depois así estamos 12 horas no traballo. E despois, ese sofá non hai que cambiar cada ano, porque está cheo de manchas. É verdade. Non é rentable. Fuera sofás nas oficinas. E non sei, e tamén, como que pasan cosas? Meternos no baño como se fixo toda a vida, coño. A mí está dentro do baño, non? Como está dentro do baño o sofá? E é de pé. Pero Puya. eu non sei de traballar, de verdade. A mí tamén Non falase moito da televisión, pero a televisión moito dunha cosa, é moito máis normal que todo Sí. Non toda sei. esta xente. E se traballa nunha tienda de muebles, aí sí. E depois compras un mueble e vache... Aí non fagades eso, por favor, na tienda de muebles. O mellor fanche descuento. Se che descuentan 100 euros, pero leva un pouco de corrido. Yo non quero. Despois masturbándote contra o sofá, en plan, mira aquí! Pero, señor, eso está húmedo ainda. Ai, non vou... Subes a la piscina e vayas. Fixemos unha pelea de comida co pan, cos dous... Hostia, hai que escribir os mensajes despois de que vos pasa a borrachera. Fixemos unha pelea de comida con pan cos da outra mesa, botaron os do restaurante. Mira a reviravolta que ten isto. Ceamos gratis. Como os botaron, comelo gratis. Que restaurante te bota a ti por andar a tirar bolas de pan? Ti sabes, Isto é o mínimo. isto é Galicia. Isto ao mellor eran os jabalíes máis grandes deste país a tirarse barras de pan uns aos outros. Romperon 3 ventanas, sacaron un ollo a un camarero. Como nos vas botar? Que non che tira unha bolita así de non, collen a mija toda de todos os pans, fan unha bola así. Venga! Bótalle auga para que te máis dura. Botelle un pouco de cemento no coche, sí! Isto é Galicia, sí son. Sí, non van botar. O que me jode é que se non é gratis, hostia. Non ves que lle estás dicindo, bueno. Bueno, xa levan eles un mulete da casa para tirarse. Esperado ao chuletón, que comemos un chuletón. No, porque... Ti queres postre? No, pois empezamos ca guerra de pan. Todo o mundo sabe que tirar un pan ao acabar de comer, porque antes ainda lle picas Claro. na tiras. Un poquito. Mira, é que redactades dunha forma que é un pouco... É que pon... Liei ca xefa no baño do local da cea de empresa e ao sair estaba esperando o xefe de recursos humanos. E parece que estaban esperando cando acabe. Hostia, redactado un pouquinho mellor, que estaba só entender unhas cousas que é xa me toca. Claro, porque aí nese caso que manda máis o jefe ou o jefe de recursos humanos. Creo que aí o de recursos humanos pode ser vos dos a la puta calle. Hostia. Pero que vamos a ver, porque... Pero bueno, nunha cena de empresa, unha de dúas. Ou non se invita a xente de recursos humanos ou facedes a vista do gordo. Claro, é como sabes isto que hai nas... Igual que se escoita rajar. Claro, ou te non metes a conta. rajar ou te vas. Ou te vai, efectivamente. E se te quedas, estás rajando. Eso que o sepades para siempre. Eso. Se na cena de empresa a gente está rajando e ti te quedas, estás rajando tamén. Se non, tes a oportunidade de irte. Hai barra para tomar cubatas. Sí, a mí non me gusta nada, vamos a falar disto, desta xente que está rajando e que está así. E non opina, é como, mira señor, ou se va ou se mete a rajar, pero estar aquí escoitando o que se fala, verdad? E hai xente que non se move, verdad? Sí. Pois eso é fatal, eso é unha cousa que está Hai a mínimo- Deputación moi en contra deso. Sí, adoras sobre todo. Hai que decir mínimo, sí. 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 A min tamén, non sei. Eso, a mí tamén. Estar aí así. Non, eso non se fai, Pero me parece bien. Que estábamos dicindo? Que o jefe de recursos humanos. Que o jefe de recursos humanos na cena de empresa é como isto da Guardia Civil que hai, da policía que hai, asuntos internos. Non. Asuntos internos, se o invitas ao teu cumpleaños, non se pode andar a meter, que bebestes uns cubatas e tal. Home, asuntos internos, o cena da empresa non. É un día no que non hai recursos humanos, non hai nada. non existe. Quer dizer, non hai... Non está o contable facendo cuentas na mesa do chuletón. Claro, no papel, no mantel de papel. 3x4, 24, non? É que é absurdo. Claro. Non están os do tempo dando o parte cando están nunha cena de empresa. Non está Roberto Vilar na cena de empresa contando os mesmos chistes non outra vez. Non sei... Pois eso, que o día da cena de empresa é un día de que non hai nada, non hai jefes, ni jefas, Non ni existe. recursos humanos, ni Non nada. eres un ente que só eres
Cenador de empresa. É verdad. Eres un dos que vai a cena de empresa. Non hai nada máis. Non existe a tua Non existe profesión. jerarquía. De feito, se vos follades... Non existe jerarquía. Se vos follades a jefa na cena de empresa, Non pasa nada. non vos follaste a jefa. Non. Follaste vos a unha persona que traballa contigo. Ni siquiera. Follastes. Follaste. Listo. Como pudo ser con... Co da limpieza ou co camarero de Chico Limpio? E que non se mete teu pai, senón tampouco ten jurisprudencia. Tampouco non hai nin jerarquías, Nin nin parentesco. Nada. Todos con todos. Cena de empresa é... É libertinaje, é locura, é Cuba libre. É como os caras de palleiro, todos con todos. Que che sale un fillo de terrasa. Así que non me será fiestas. E se sodes a fiestas, non ir. Eso é, que non Porque é obligatorio. Non é obligatorio. Que tendes aí moito de... Ai, tiña cena de empresa, non me apetece. Non Vas é pa tu puta casa. obligatorio. Existe, como existeu sempre, a mentira. Ai, que xa E teño por outra. que hai que mentir? Eu non quero ir, non paso ben. A joder, gracias. É verdade. Esa xente que vai obligada, despois está ali mal e moléstalle todo. Sí. Ai, non sei que lío, que a jefa, de puta madre, follaron, guai. Ai, pero que ele está casado e ela... Ai, que te importa? Non veñas. Non existe eso. Na cena de empresa non existe nada. Non existe nada. A cena de empresa é un oasis. En medio do desierto. Lévalo pasando mal todo o ano con o mismo subnormal e ese día pásalle man polo lombo ao subnormal que non podes ver delante, morreste ca jefa que discutes todos os días, mastúrbate teu primo, son cena de empresa, é locura e pasión e pa todo. Non, Bailar Paquito el chocolatero cando era tú, rockero. pero eso es. E mi hija lle di, ai, es que eres rockero e estás bailando Paquito el chocolatero. É cena de empresa. E o tipo a mellor despois está toda cos cascos e trash metal na oficina. Pero na cena de empresa... Esa é a cena de empresa. E ao mellor te podes ver con todos os compañeros, parecen que uns hijos de puta, matábalos a todos. Pero se hai hostias contra o da finsa, vas. Ai, Bueno, contra o da finsa non que son moitos, pero contra o da empresa pequena... así que, cena de empresa. Non sei sonar mal. Moi bueno. Eu creo que É un non sei sonar mal. Libertad automática. automática, perdón. Escúpecheme no oxo. Ten moi boa puntería no escupitajo, que tiña a pirola moi pequena para darme. Foi mi directo como un balín. Só que deja de milagro. Veremos que é corrosivo. Aquí hai un que non é moi buena, pero debeu invitar o jefe a cenar na casa do jefe. Ah, esas mierdas. Emborrachouse e ao salir polo garaxe barreu a porta ca cabeza. Eu agora imagino que na porta do garaxe do jefe hai unha cara, así sabes, que pon e ora hai unha cara. Está guai. Se hai cena de empresa na casa do jefe, hai que facer de algo que quede de recuerdo. Ah, Unha marca nun azulejo, mexarlle nunha esquina. porque se cheira que huele aquí. E a mellor de tanto cheirar as túas hormonas acaba collendo cariño. Adóptate. Roubarlle un libro que te dá los bailes. E roubarlle algo para... Joderlle algo. Ou comer a tope todo, para que tiña que abrir a nevera e darche máis. Eso. Aí. Algo... Se eres a cena de empresa na casa do jefe... Por que non te fas por cena? roñón? Que xe por roñón, para forrar 4 duros, revéntalle algo. Porque se faz unha cena na tua casa, xa sabes que a xente se vai desmatrar. Non penses que é para botar unha partida ao ajedrez, O el Trivial Pursuit. por exemplo. Entonces, hai que Asume desmatrarse. as consecuencias. Ah, e como tiña piscina, en plantas. E pis. Eso quedalle durante todo o verano. E cando xa... Bueno, porque é o momento que todo o mundo sale da piscina. Quedar solo e caca. Non te pares. E que vexo... Aí, o barquito velero. E que hai na piscina. Non sei. Bueno, só sacará. Porque os cagallones, o bo que teñen é que non levan o nombre. Son de que ser. Sabes? Se os cagallones levaran o nombre escrito ao lado, sería un follón, pero como van sin nombre. Ai, pues eso, que ia ser de empresa na casa do jefe, porque Ainda máis desmadre. hai que armar. E te lías que a jefa vai te liar á cama dele. Ou liante que a súa jefa, que é a súa muller. Eso sí que sería bonita, eh. Fixen cena de empresa na casa do meu jefe e a miña muller.
Que venga a casa e Que a súa muller que foi con ela a cena, sabe, que levou el. E que mérito ten eso? Bueno, follei que levaba tempo sin follar, a mí non me quites eso. Ai, follei que a miña muller. Fixen un burpee cunha compañeira na pista de baile. empezar hai que saber que é un burpee. Un burpee é tiras to chan, levantas te saltas, tiras to chan, levantas te saltas, máis ou menos. Mira, que tamén se follou a compañía de traballo. No. Vale. Fixo un burpee para demostrar que está cañón, que está fit. Ese puedo ser yo. Porque como era bo crossfit, pois, bueno, ahora, hoy es un día especial, voy a decir la verdad. Tiña que ir 8 veces e fun 4 este mes. Ir 4 veces está moi mal. Ainda podía ir esta semana e non vou ir. A sabiendas. É que estás falando con unha persona que tiña que ir a clase de tenis unha vez a semana e que estuvo 6 meses sin ir e que un día dixo me cago en días que están gorando 40. Moito sube a Movistar. Que me faltan a mí en cartos, me cago en Dios. E sabes que dixestes? Non voy a parar. No, chame ese mismo día, oye, mira, sácame isto que... O libre nos dan. Jódeme moito esta xente como esta persona anónima que creo que é a tua prima. Que aproveita as cenas e a borrachera para fardar de habilidades. Sí. Os que coñen unha guitarra. Ese... Os que queren ir a un karaoke porque cantan ben. Cago en Dios. Os que se follan a jefa porque follan ben. Os que piden solo bachata porque van a clases de bachata saben bailar. Iso dixemos antes que había que bailar bachata. Bueno, hai que bailar bachata, pero si non sabes. No, e se a poñen, non ir ali, bachata. No. Hostia. Pero sabes esa xente que está aproveitando a mínima para... eu sei. Eu sei un chiste, vou non contar, que si, já contaste 7 veces, Roberto Vila. Isto hai que cortarlo, demasiado. Hai que cortar. O que hai que cortar é os chistes, hai que cortar. Vale. Pois eso, que como a tua prima, que me jode que a xente que anda a... sei facer un burpee. Bueno, pois... failo na oficina ás 8 da mañá. Pero te poñes aquí a chulear diante de todo. Sí, é verdad. E os da guitarra son Os da guitarra son peor, porque ademais... e despois está o que é DJ, e imagínate, que eu sou DJ na miña casa, xa poñeu a música, ti, bueno, cartos que aforramos. E ponche Hombres G toda a noite. Ti. Aquí son así. Sí, ou peor aínda, un DJ que che pon só a música de... Ese. Pero xente che dá... Que non é chunda, é... Sí, porque antes había chunda que che dicía, dame aquí unha pastilla. E chum. Ahora non sei o que é. Que parece que che está dando máis. Isto levase moito en Ibiza. Estamos en Ibiza, Moncho. Estamos en Ibiza. Hostia, claro que nunha playa, despois de 12 horas de cubateo onte, escoitas esa música tomando un mojito. 25 porros tamén. Claro, pero non aquí con 4 cubates e querendo entrar a jefa, como lle entro un... Sabes? É que é unha música, non che dá nin para falar ao oído. No, é que o único que che dá é para acercarte e dicir, terías un M nesto. É para o único que che dá. Pois iso. A xente que fai cousas que sabe na vida da empresa, mal. Mal. Hostia. É como se, eu sei poñer mechas, que che poño as mechas, Antonio, aquí na zona de empresa. É verdade. É que, ti viches, as peluqueras fan iso. Hostia, xa que hai estacións de tatuaje nas bodas, por que non hai unha estación de mechas ou de cortar o pelo que iso si quixes haga Iso sería bonito de ver, porque mentre estás tomando un cubate, esperas a que che suba a mecha. E máis o cubata. No, a mí iso, hostia, o cortamos o pelo. Bueno, pero que iso sería, habría moita desgracia. Porque o tatuaje xa é unha cousa que te podes arrepentir, pero se estás un pouco lúcida falo pequeno, pero o pelo, a mí pillas outro día en chocolino e digo, córtame por aquí. Pero gratis. E dixi, bueno. estou arrepentida, pero vai me medrar e foi gratis, que verdad. E aparte os dos pero que a mí está borracha a peluquera tamén. No, a peluquera é unha profesional, eu nunca vi unha peluquera borracha. Porque en calquer momento pode ter alguén un infarto de trenza e ten que ir a atendela. E non pode beber nunca. A ver, non é moi heavy, pero faime gracia a picardía gallega. Aquí unha chica dinos. Fomos de cena de empresa e depois o jefe dixo, vou tomar dos cubates que pago eu. E foron a pedir todas marcas premium e os máis caros que había e agora non lle fai máis cena de empresa porque lle gastaron moitos cartos. Sí, soy. Que esa botella que pa un Macallan? Déjame la ver máis de cerca. Eu
creo que eso todos o fixemos unha vez. En canto che dan así un pouco de rienda suelta, en plan, pedir o que queirades, é como, error! Queres chulearte aquí de cartos, pero vas salir escaldado, mijo. E dinche, pide o que queires. Sabes a mí o que me pasa? Eso vou contar unha cousa. Isto fixo unha persona que empeza por T e acaba por Telegaita. Que pedido que queirades. Había unha carta de cócteles de 25 cócteles e probounos todos. Non é verdad. Eso foi. Eu só lo pedín el guapo. Porque soy No, guapo. non é verdad. Probachelos todos. No, vale, é que é foi verdad. Román. Non tienes nombres. R. Román. Castaño. Ceiba rimas. Eu só lo No, a ver, pedín... 25 non había. Había 10. Aprobaste delos todos e despois empezaste a repetir o que máis me gustou. No, eu só lo tomei el guapo. Porque dixen, el guapo, e eu sou guapo, tomo guapo. E por culpa Del guapo? do fase la broma, non me gustaba nada, levaba aguardiente e comitei no traballo. Por su normal. E por iso eu son un gran cómico, porque pola comedia mátome. Literal. Porque non morrín de puto milagro. Que había unha piscina, poden me fojar. É verdad, é verdad. Bueno, pues logo foi R. Román que Porque sabes a mí que me pasa? que probounos todos e despois empezou a repetir os que máis lle gustaban. E claro, e agora xa non vai haber máis cenas de empresa aí. Por culpa de porque gastou os cartos Gastou todos. todo. Que cabrón. E que orgulloso estou, eh? Sabes a mí o que me pasa? Que pido o que queiras. Da barra está todo, porque ali non había bebidas normales, só pedir os cócteles. Pero nun bar normal, enchi lo que quieras. Tienes aí las marcas máis caras. Pero que eu quero Barcelona. É que eu son criado na humildade. Eu non ter grandes lujos, e a mí agora o que me gustan son as pequeñas cosas. Podes pedir unha botella de 50 euros. E eu quero. Ai, pásame que genial, pero nunca sei que les escoller. E por iso as escolles todas. Pero as máis caras tampouco son as que máis me gustan. Porque Ui, que se me está vendo que estou en pijama. nadie lo podría sospechar. Xa non hai moito máis. Outra cousa que ti me dixeches no programa da semana pasada que había un fulano que fixo unha cuenta chamándose Jonathan, porque Jonathan é o que me estafou 40 euros, Sí, para a broma. e que nos ofrecía micrófonos. Pois ese chaval resulta que se chama Jonathan de verdade e que a cuenta de Jonathan en YouTube tena desde fai anos e que nos ofrecía os micros de verdade, non era para estafar. Somos tan burros reconocendo estafas que cando non é pensamos que sí. E cando sí, é que non. Entonces, un saludo, Jonathan. Gracias por ofrecernos micrófonos, pero seguimos pensando que nos queres estafar. Non terás un amigo que se chame Dionisio? É verdade, porque iso sería o que faría un estafador. Dicir, se non era unha estafa. Sí. E despois, blas, Despois que o Jonathan dixenlle, mira, Jonathan, que isto é moi barato, non será unha estafa. E dime, faz movido ou non? E tú, E fixen. como un sapo. Bueno, Que sempre que lín en Twitter que lle pasou a moita xente, esa mesma está. Así que tende cuidado, non compredes nada de reventa, xa se acabou, joderon eso. Solo a conocidos. Porque hai xente que se dedica a eso. ou en persona, hai xente que che vai, quero dicir, hai xente que aquí quedas en man. Porque Para que se che é un estafador, claro, que che pode apuñalar. Non por internet, non, eu prefiero, se eu comprar droga, justo ir a casa dele. A ver se me apuñalan. Bueno, hasta aquí o programa deste ano, o último Hai programa do que ano. despedir o ano. Hai que despedir o ano, entón vouche deixar dicir as túas palabras. Eu? Sí. Teño que despedir o ano? Sí. Chicoritas. Vou poñer unha man no peito para escoitar o teu discurso. Chicoritas, sodes o máis grande que temos. Tamén o único. Depois do Río. A miña casa é o Río, é bastante grande. Sentimos o vosso cariño en todos os comentarios. E sobre todo nos que... Sí, mire, señora, se me vai a estar interrompendo todo o tempo. No, Vai, en vez, ahora en serio, ahora non se interrompo, ahora vamos poñer serio. Chicoritas, sodes o máis importante que temos e o máis grande. Porque sin vos non habería programa. Quedaríamos para tomar cañas e reiríamos o mínimo, pero solos. Entón, o máis importante sodes vos. Quen fai o programa sodes vos. Tanto que as anécdotas que nos mandades como as cousas que nos mandades, porque sodes a forza para que nós fagamos isto. Porque se nós faríamos o mismo, pero sin a cámara, que nos dá moito traballo. Entón, queremos vos agradecer todos os vosos comentarios, todos os vosos likes e todas as vosas visualizacións neste 2023. Pedirvos, por favor, que sigades facendo, que sempre que teñades algo que vos guste, que nos poñades un comentario, porque nos axuda un montón a decir, isto gustoulle, vamos a facer máis isto. E se algo non vos gusta, que non poñades comentario. Porque se nos poñedes comentario negativo, pensamos, hater, hijo de puta, e pasamos de... No, ao contrario, cando nos poñedes, se nos poñen algo malo, decimos, non valemos para nada, somos uns inútiles, e choramos moitísimo. É verdade que faz eso. Así que, quero vos dar moito agradecimiento
non vou facer chistes neste cousa porque me parece que é moi importante dicirvos que é a realidade, que os queremos moito e os apreciamos, que estamos buscando formas para darvos máis contido e máis divertido, que intentamos facer o máximo posible de todo mal, pero tendes que entender a veces que temos moito traballo, porque isto dá 0 euros e entón hai que sacarlos por outro lado. Intentaremos que algún día isto dé a euros e así darvos un contenido aí que flipas, que intentaremos traervos máis sorpresas, tanto aquí como pode que en outros sitios. E gracias. Precioso. Eu non vou dicir nada porque dixéstelo tan bonito que eu agora a ver que digo. Non podo dicir nada, só podo dicir hasta luego, esta mañana. Venga, anda, dillos algo aí aos chicos. É que eu quería dicir o mismo. Pois miras a cámara moi serio e dis O mismo. o mismo pero guapa. O mismo, pero moito máis atractivo. Esa voz de pornografía, non? Sabes, vouche contar a última anécdota de 2023. Veña. Con isto cerramos. É unha cosa que... Era destas cousas que nunca querería contar no podcast gratis, pero que lle teño tanto cariño a esta xente. Porque son cousas que creo que dan para monólogo de dicir isto vendo yo a Touriñán e gana cartas. É verdade, porque tedes que pensar unha cousa, que isto... Que nós... O sea, facemos o podcast e tal, pero tamén somos guionistas e as cousas que facemos podíamos las vender por dinero. Claro, te estamos facendo aquí gratis e depois chegas a casa e dis a mí non te quero contar. Podía cobrar. Pero que pasa? Que prefiero divertirme aquí que ganar cartas. É verdade, que... Estamos aquí para risas. Non é un historión, pero a mí faime moita gracia. Eu traballo nunha multinacional. Vale. De peón. Vale. E entonces, para mover caixas e para tal, dixíanche como tens que mover as caixas, de que color son as caixas, onde hai que poñer a caixa de cada color e tal. Entón, para eso había uns vídeos. Unha señora que tiña os vídeos. Entonces, a señora tiña unha voz rollo... cuando usted se agache, hágalo con las rodillas, no con la espalda. E ibache así, dicindo todo, e tienes que facer un curso, e depois tienes que facer uns exámenes para que che deixaran traballar ali. Un examen para poder traballar? Sí. Pero estamos locos. Eso sí, lo aprobabas con la polla. Tamén se dijo. Tío, o sea, vas traballando por non ter que facer un examen antes. Sí, así. Pero que locura. Que ti cando caer no mundo laboral vas levar un ostión de cuidado. Estás moi jijijaja na televisión, pero eso se te acaba. Ai, carallo. Entonces, eu facía moita gracia a voz esa e quedoume na cabeza. A voz esa e tal. Que pasa que como aquí a xente anda al euro, un día, para un mes ou así, das páginas pornográficas a mesma voz. Hola, guapo, ¿quieres no sé qué, no sé cuánto? Y era a mesma voz. Pero es que tipo, estás me dicindo que alguén colleu esa voz e puxo un vídeo porno ou que colleron unha voz dun vídeo porno e a puxeron... No, esa señora fixo os vídeos para Burger King. Que había tú, que decir. E despois dixeron, e pagarían unha puta mierda. E despois no porno tiñan que facer un anuncio de porno, de follar, de tal, e dixo tipo, pues pa'lante, porque eu necesito comer. E ali estaba a mesma voz que che dixía, baja las rodillas, a ver que lo subieras. E como chegaste a descubrilo? Masturbándome. ¿Qué te crees que hago vergonzosa ver pornografía? Ahora ya no lo hago. Ahora la creo. Bueno, no, pues... pero desde que os veciños quitaron as cortinas xa non necesito ver porno. Pues nada, hasta aquí este programa deste 2023. Pasade un Nadal todo felices que podamos. E se é unha mierda, pois tamén mierda. Tamén é bonito. E parece que estamos moi a tope con que a Navidad ten que ser a puta hostia. Pois se non che gusta, se non queres salir en fin de ano, non salas. E se queres quedar na casa comendo chatos pandilla e vendo todo mal, pois quedas, compras a camiseta do todo mal e comes chatos con ela. E listo. E limpas así a ela e te quedas con naranja por aquí. Pero para que sea moi feliz, ou non. Cada un con la como que sí, que a Navidad é para comer con teus pais. E a teus pais queres, non? E se non a teus pais, solo. Con teu can ou con teu gato. No, que se a tua familia, vas para a familia. E si, e tamén é unha época bonita que a mí me gusta moito e quero lo dar como consello para mandar a tomar polo coa xente. Ese amigo que non te chamou en todo o ano e que te chama ahora, dille, e quedas na casa con tua aboa ou con teus primos e tampaño. Entonces, que sexades todos felices que poidades. Quero vos moitísimo. Telejaita creo que tamén. Non. E moitas gracias por estar aí. Por mí xa estaría. Chao, xis. É ao revés, me cago en Dios, un puto ano e ainda non sabes como é a puta merda este.
Orelles. Chauxillo navideño.